Pensando nos colores todos do arcoíris, acordouse en facer unha serpiente de pompas de xabón. Vamos a necesitar un calcetín vello. Temos que ter algún na casa porque todas as lavadoras comen calcetíns. Unha botella de auga vacía. Un plato con un pouco de xabón líquido e un pouquiño de auga. Unha tixeira para cortar e goma ou cintecelo. Empezamos cortando o calcetín. Pola mitad máis ou menos quedaremos coa parte de abaixo, onde van gardadiños os dedos. Despois collemos a botella de auga e cortámola pola mitad tamén, quedando coa parte superior, por onde bebemos. Unha vez teñamos todo listo, collemos o calcetín e tapamos a parte inferior da botella de auga, quedando libre o bico da botella. Para asegurarnos de que queda todo ben colocado, podemos pasarlle unha goma elástica, ou cintacelo, ou cinta aislante, ou calquera outra cousa. Despois, collemos a botella co calcetín e enchoupámolo no plato co xabón líquido e auga. Canto máis xabón teña, máis pompas fai, pero sempre ten que ter un pouquiño de auga. E unha vez teñamos o calcetín todo empapado, só fai falta coller e soplar. E aquí si temos unha serpiente de espuma. Agora puxenlle colorante. A ver como vai salir isto. Bueno, pode valer. Para facer esta actividade, recordade pedir axuda aos papás. Tamén, lembrade que para que salga a serpiente de pompas de xabón debemos soplar para fora, sin aspirar para dentro. Así non, porque nos tragaremos o xabón